para os nenos, nenas, mozos e mozas, en especial para os grupos excluídos ou vulnerados. Isto significa, con frecuencia, vivir en situación de pobreza, sen fogar, sen protección xurídica, sen acceso á educación, en situación de abandono, afectados por enfermedades que se poderían evitar. Estes problemas non só afectan aos países pobres, ás veces tamén están presentes nos países ricos. A Convención recoñece claramente o dereito de todo neno e nena, e non só algúns privilexiados, a un nivel de vida axeitado. Continuamos os objetivos das Nacións Unidas. Está internado non é para protegerse ou para curar algúns enfermedades físicas ou mental, debes revisar periódicamente a súa situación para comprobar que o internamento sexa apropiado e non se prolongue máis de conta. Continuamos co cole de domingo. Artigo 26. A Seguridade Social. A Seguridade Social. Ti e a túa familia tedes dereito aos beneficios das axudas do goberno e a Seguridade Social cando os sexan escasos. Continuamos co Pedro Caselles. Artigo 27. O nivel de vida. Tes dereito a un nivel de vida axeitado para o teu desenvolvemento físico, mental, espiritual, moral e social. Os pais son responsables de viver o necesario para vivir de unha forma digna e especial, vivendo dons elegidos. Se eles non poden proporcionarcho, os autoridades deben axudarlos. Continuamos co cole Pedro Caselles. Artigo 28. A educación. Ter dereito á educación. A educación primaria debe ser